Amorro, que ano novo. Veña, algo hai que morrer. Teño un vaso aquí, porque non boto no vaso. Case todo que imos ver hoxe son cousas que saíron no recuncho. Se estades vendo isto na canal de YouTube, porque subiremos o vídeo despois de YouTube, pois tamén podes xogar en plan nos comentarios, deixar aí os resultados, vale? Ahora imos. Primeira pregunta: cal destes xogos podes atopar en galego? Pode ser o Euro Truck Simulator 2, o Yuppie Psycho, o The Waylanders, ou todas son correctas. Por se nalgúna cousa vos fe falta, se facedes clic na imaxe ou nunha lupa, podedes ver máis grande esa imaxe que vos aparece alrededor de cada pregunta. Entendo que aquí xa é, se tedes que apurar un poquinho máis. Pois son todas correctas. O de arriba á esquerda sería un menú do Euro Truck Simulator, mercado de traballo, mapa do mundo, convois. O de arriba dereito sería unha das misións do Waylanders, as Fagas do Norte, Sangue na Foresta, misións, pon por aí. E o de abaixo, bueno, esa cousa está aí medio mal feita, é un extracto do Yuppie Psycho. Non sosa, non son un heroe e non quero selo. Imos ca seguinte. Atentos a este son. A que xogo pertence este son? A Zelda, a Castlevania, a Crash Bandicoot ou Fall Guys? Agora sí, non? Está sendo todo correcto, creo que sí. Matou o tempo. En fin, esta non ten moito máis que comentar. Eu son cando atopamos un secreto no Zelda. Agora mesmo non sei exactamente de cal dos Zelda é este en concreto, porque tamén son un pouco distinto de NES a Nintendo 64 a outras versións. Vale, seguinte pregunta: a que xogo pertence esta imaxe? Ao Zelda, ao Yuppie Psycho, ao Boy Beats World ou Scott Pilgrim contra o mundo? Se dades aí un toque na imaxe, podelo ver máis grande, por se tes algunha dúbida. A que xogo pertence esta imaxe? Pode ser o Zelda, pode ser o Yuppie Psycho, pode ser o Boy Beats World, pode ser Scott Pilgrim contra mundo. É un xogo que analizamos aquí no recuncho. Era o Boy Beats World, non que nos usaremos a música como arma, xa ben sexa co tambor que temos ao comezo, pero logo con outros movimentos como rodar, dar palmas, bailar e incluso cantar. Pois isto era o Boy Beats World, eso non é un extracto da análise que fixemos. E imos, se vos parece, xa ca seguinte. De cal destas franquías non existe un xogo de cards? Wacky Races, os tolos do volante, dos M&M's, do Tomb Raider, do Crash Bandicoot, do Final Fantasy. De cal destas franquías non existe un xogo de cards? Efectivamente era o Tomb Raider. Así que repasemos. Tenemos os Mario Kart, que van polo número 8 numerado. Vale, Mario Kart está. Temos os xogos basados na franquía Crash Bandicoot. Aí temos un dos que marcábamos como resposta posible. De Final Fantasy temos Final Fantasy, aquí tedes o Chocobo Racing, e ainda vai sair un novo este ano. Un dos M&M. Está os M&M's, que xa é para qué? Neste caso para Wii, que derrítense na túa boca e se os pos preto do tubo escape. Wacky Races, que este é o que ten máis sentido de todos, porque o argumento do xogo é probablemente un xogo de cards. En fin, imos pola última. Vai a aparecer un son e tedes que adivinar en que xogo aparece. Pero neste caso, a diferencia é que non vai aparecer o título do xogo, senón imaxe do xogo. Así que... Vale, este é o son. A que xogo pertence este son? Pode ser a ese paradisíaco, pode ser a ese que pon Super Mario World, pode ser a ese que pon Among Us, pode ser a ese aí de cores de branco grises, ou pode ser Entropía. Ca lingua fora. Pero Entropía, por que estás ca lingua tan fora? Era a cuarta opción, que era o Metal Gear Solid. O Among Us pegalle, verdade? Eu foi un pouco dos que tivese un pouco máis de mala baba de opción. A partir de aí, pois xa tiñas que escapar, búscate a vida, que me preguntas, non sei quen este señor. Cal é o número máximo de persoas xogando nunha partida do modo Battle Royale no Super Bomberman R Online? 10, como a vos, que sodes de 10. 22, como no último FIFA 22. 64, como a consola de Nintendo 64. Ou E, como os eSports. Isto é un chiste de ciencia, de matemática. Xa está. É un chiste, pero non pode ser verdade. É un que marcou E porque... Aquí vimos a pasarlo ben. Pois nada, nada máis que dicir. O modo chamase Battle 64, así que poucas máis dúbidas. Seguinte pregunta. Neste xogo da imaxe, lembrad que poder facer zoom. Falamos nun vídeo do recuncho da súa representación do feísmo. Cal é? Yakuza Like a Dragon, o Onimusha, o Shenmue, o Tetris. Se quer ver un poquinho máis grande o xogo.
Que xogo este, basicamente? A pregunta. Aí vedes un pouco de feísmo. E as opcións que tedes son Yakuza Like a Dragon, o Onimusha, o Shenmue ou o Tetris. Resolvemos, 3, 2, 1. Era Shenmue. Que feísmo todo iso. O Shenmue ten unha cousa que tamén moi famosa, que é o feísmo. Eses bloques de edificios que non casan nin pa Dios ou nin de ninguna maneira. Bueno, Shenmue, ten máis cousas que parece que estás aí por vilas, que a excavadora aí medio tirar, o tendido eléctrico daquela maneira, hai antenas no monte que non sabes quen son, en fin, que está moi currado na que é a representación do mundo. Imos ca seguinte, esta vai con música, así que imos coitar agora unha música. Que xogo pertence esta banda sonora? A Call of Duty Vanguard, o Fall Guys Ultimate Knockout, o Kirby 64 ou o Guitar Hero Metallica. Xa tirei un mando. Como sempre pensades, son xogos que polo xeral están relacionados co recuncho, co cal, normalmente, molaba que fose o Guitar Hero Metallica tamén, que igual son os menús do Guitar Hero Metallica. Efectivamente, era o Fall Guys, 11 persoas dichedes que era, 5 persoas fuchedes ao Kirby. Sempre hai esa... Digo, a ver que xogo me dá así azucre na portada, vale, pois moi ben. Imos ca seguinte pregunta, que esta, correctamente, esta vai dunha cousa que falamos no recuncho, vai de coleccionismo, para que vos vayades situando, e vai do prezo dos xogos retro. Así que, neste caso, imos ca PlayStation 1. Vai pregunta. Visto no recuncho, cal destes xogos na súa versión europea é un dos máis caros no mercado de segunda man da primeira PlayStation, que ronda os 350 euros en abril de 2021 na súa versión de caixa, instruccións e xogo? Pode ser o Castlevania Symphony of the Night, Metal Gear Solid, Porsche Challenge ou Spyro the Dragon. Se queredes facer un pouco zoom nas imaxes por se vos dá alguna pista, ou, bueno, pois digo, cal ten pinta de máis caro, pois aí tedes isto, pero igual non, o sea, máis ou menos o que vos diga o corazón, que é o máis importante sempre na vida. Xusto o mencionou por aí Fedello. O Porsche Challenge está a uns 15 euros ahora mismo no mercado, incluso menos, pero bueno, esta edición alemana. Pero o Porsche Challenge non é un xogo que está caro. O Metal Gear Solid ronda os 30 euros. Imagino se veis esa versión en español vais un poquinho máis, pero non é especialmente caro. O Spyro the Dragon, pois non, tampouco está tamén nese abano de 20 euros ou así. Número 2, un clásico que sigue subindo os precios é o Castlevania Symphony of the Night, que supera os $350. Esta xa ten máis mala baba. pero digo, que ten mala baba, pero a ver a que vai. Imos a lo. En fin, mala xente. 5 opcións tedes. Cal destes xogos de celebridades ou personaxes de ficción non existe? O Britney's Dance Beat, o Que pasa nen do nen de Questefa, o GTA Aguirre con Esperanza Aguirre, o Ninja Hattori Kun ou Torrente 4. De cal destes xogos de personaxes de ficción non existe ese xogo? Están falando do Britney's Dance Beat, o Que pasa nen, que aparece o nen de Castefa, o GTA Aguirre, no que aparece Esperanza Aguirre, o Ninja Hattori Kun, que aparece o Ninja Hattori, ou Torrente 4, que aparece baseado en Torrente 4. O Torrente 4 non existe. E obviamente o GTA Aguirre pois existe. O Que pasa nen sí que existe. Entón, imos ir por partes, como decía aquel que partía cousas. O primeiro, Britney's Dance Beat. Estivemos falando con el, foi de pretempada de recuncho. Temos un vídeo. O xogo de Hattori Ninja saiu para a Famicom, que ven sendo a NES, a Nintendo que temos aquí, só que en Xapón. O xogo do Que pasa nen saiu para Play 2. Neste caso, isto un dos minixogos, intercalaba pequenos sketches do cando aparecía o nen, creo que ainda era Buenafuente en Antena 3. Básicamente tiñas que ir a apuntar rematando moscas co nariz ou co cara, non sei. Pero bueno, xogo do nen. E imos co da discordia. O GTA Aguirre, cando pasou o incidente ese da... o incidente ese de aparcar en doble fila, ou bueno, non sei que estaba facendo, bueno, que lle foi a policía. Pois alguén dixo, vou sacar un xogo para Android, e sacou o GTA Aguirre. Apartado gráfico espectacular, todo isto. E basicamente tiñas que ir co coche esquivando policías. Xa está retirado da tenda, porque quería probarlo aquí, pero non xa o retiraron, e non atopei, digamos, en servidores así que almacenan as aplicacións, non me deu tempo a buscarlo con calma, pero
pero existir existe. Igual que hai xogos de Pablo Iglesias ou sea, case cousa política que pode haber así, sempre hai algún xogo en tipo Flash ou para móviles que sempre hai cousiñas. De Torrente, efectivamente, hai 5 xogos de Torrente que xa... mira, estamos marcando aquí. Este de aquí sería o primeiro que saiu que foi para PC en 2001, que era Torrente el juego para PC. Torrente Protector 3, que este saiu para Play 2 e tamén para PC. Logo houve 2 xogos de Torrente online, que necesidade, hai Torrente Online 1, Torrente Online 2. E logo está Torrente la Venganza, que está baseado en Torrente 5, pero non ten nada que ver con Torrente 4. En calquer caso non se chama Torrente 4. Co cal non era Torrente 4. A primeira di: con que xogo cacharon a ex-vicepresidenta do Congreso Celia Villalobos botando unhas partidas durante unha sesión do Congreso? A. Frozen Free Fall. B. Sombras de Guerra, la Guerra Civil Española. C. Papers, Please. D. Candy Crush. Repetimos outra vez. Pode ser o Frozen Free Fall. Tedes aí a imaxe, se queres facer zoom por se queredes intuir aí algo do que poda haber. Frozen Free Fall. Pode ser o Sombras de Guerra, la Guerra Civil Española. Todos estos existen, xa vos aviso. Papers, Please ou Candy Crush. Como? Tongo, é o Frozen Free Fall, que é un xogo con mecánicas tipo Candy Crush, pero ambientado no mundo de Frozen. Eso, hermano, era Candy Crush, era una cosa de mi nieta. Te lo cuento en el libro. De Frozen. De Frozen. Sí, he leído. Que hacía así eso del hielo hacia ola. Era o Frozen Free Fall. Lamento, perdade por ter que porque tiñades que presentar este ser, refirma Palomotos. É un bulo, foi un bulo. Eu era dos primeiros, eso non é o Candy Crush. Bulos pagados por quen, efectivamente, o bulo manda. Ides escoitar a sintonía de Recuncho Gamer que pertence a un xogo. A cal? Se voleis escoitar un poquinho. Lanzamos a pregunta: a que xogo pertence esta música que é sintonía de Recuncho Gamer? Pode ser do Sonic 2, pode ser do Saturn Bomberman, Balan Wonderworld, a ningún, compuxo Entropía. Parte recoñecible. Bueno, pois era efectivamente o Saturn Bomberman. Pois mira, tedes aquí un momento que xusto comentábamos nun directo. Bueno, pois mira, isto me xado xogando 8 persoas a isto. E atentos, estas son da sintonía que usamos no Reconcho Gamer no YouTube. Cal destes xogos non é un xogo musical? Tedes o Red, o Space Channel 5, o Sayonara Wild Hearts ou o Revolution X. E aquí tiña que aparecer unha imaxe que non sei que fixen con ela. Pois mira, faltame aquí a imaxe, que era unha imaxe máis para despistar case. Acabou o tempo e neste caso era o Revolution X. Isto sería o Space Channel 5, que é un Simon D. Isto sería o Red. E todos os efectos de son notas. Vas construindo a túa propia melodía mentre xogas. E isto Sayonara Wild Hearts, que é unha pasada, que é un disco de álbum pop. E todo o que tens que esquivar vai ao ritmo da música. E Jonathan Eng. E tamén vos queda un gameplay aquí inteiro que fixemos no Twitch e que podes ver neste menú desplegable tamén. Eu ese lembro que Farun e Zorzamoz estaba vendo ese directo. E este é o Revolution X, que é un xogo de disparos en plan Virtua Cop, ou Time Crisis ou tal, pero máis maleiro. Aparece Aerosmith, pero non ten nada que ver con propiamente aparece a banda, pero non as mecánicas non son musicais, coller e disparar e xa está. Pero sen ir ao ritmo da música ni nada, que é un pouco que es diferenciaría. Sí que hai un show de Aerosmith que sí que sei musical, que sei o Guitar Hero Aerosmith, que ese sí que existe. Saiu na época da Play, sei que hai versión para Play 2, me xino vai para Play 3 tamén. Creo que foi despois do Guitar Hero 3 cando sai. Imos ca seguinte, veña. Esta vai de motos, vai dun arcade de motos. Di así. Acabo de dar unha pista dicindo arcade de motos, creo. Que xogo de motos precursor do Crazy Taxi propoñía unha batalla contra reloxo repartindo pizzas a domicilio? Pode ser o The Pizza Man, pode ser o Radical Bikers, pode ser o Manx TT ou pode ser Tucho dos Tonechos, o videoxogo. E ese que tedes aí na imaxe, por se vos dá máis pista. 11 persoas marcaron o Radical Bikers, 9 de Pizza Man.
Vale, hai, a ver, unha pequena trampa, non. Unha das cancións do xogo chamase Pizza Man, creo. Pero, basicamente, o xogo Radical Bakers, xogo de Gaelco, que tiña esta pinta, que xogamos aquí no Recuncho tamén a comezo de ano. E tiña esta pinta que... Ano 97. Ai, non pillei. Pero moi divertido, moi tonto, o sea, moi arcade, partidas moi curtas, pero tuvo a versión para PlayStation que foi un pouco daquela maneira. Videoclips. Que grupo artista fixo un videoclip que simulaba un videoxogo no que podes ver referencias a xogos como GTA, Tony Hawk ou California Games? Foi Lady Gaga, foi Green Day, foi Red Hot Chili Peppers, foi Chenoa ou foi Kim Barreiros? Un destes 5 fixo un videoclip no que simulaba un videoxogo e facía referencias directas a o GTA, Tony Hawk ou California Games. Neste caso tamén temos un vídeo no Recuncho analizando esas semellanzas. Así que era Rafael, pero non está aí. O sea, se puxese Rafael serían dúas opcións. Ou non, que non sei a cal te refires. Neste caso, Chenoa ten videoclip, efectivamente. Ten un videoclip basado en videoxogos que dá un pouco de grima. 2003. En tu cruz me clavaste. O sea, bueno, en fin, o cosificación da muller, todo isto, moi bonito todo. Cal era o argumento do videoxogo ese? Pois que tiña que quitar a roupa. A ver, estupendo todo. Xogando cunha Play 2 ou algo así. Historia de España, tía, aí un mariño. Pero non ten referencias ao California Games, Tony Hawk e todo iso. Vou ir falando polo medio, por senón ainda o que me falta que me tiren o directo por meter a Chenoa con este vídeo. En fin, pues nada, básicamente o señor iba xogando e iba quitando roupa. Moi ben, moi bonito todo. Viva la música. A resposta, como ben sabes por aí, era Californication, que tratamos neste vídeo un poquinho. Californication foi o cuarto sinxelo que saiu do disco homónimo Californication. Anteriormente a él tiñamos Scar Tissue, Around the World e Other Side. A ver, Hello, non Hello, fixo moito frío, pero non, en fin. Ás veces non sei como seguides vendo a carne, pero en fin, moi ben, pues ese era o resumo. Veña, imos con unha que agora lanzamos unha semellante no Twitter. Di así: en cal destes xogos podes conducir por Ourense? No Gran Turismo 6, no Euro Truck Simulator 2, no Super Boden GP ou no Super Hackome Kart. A ver, case todo o que estamos comentando aquí pasou, díxose no Recuncho, Si, as abreviaturas que falades aí, todo isto. Tampouco o teu xénero. Aquí o xénero é consumir Recuncho Gamer, Carlos. Neste caso, Euro Truck Simulator, como ven, fixemos no directo despois de estrear a documental bastantes acertos de momento, así que ven, por fin. Así se me quito a fama. A ponto de milenio, eso, joder. Xa vos digo, é que é a trociños. E seguramente, se te paras a mirar aquelas casas, as que están en relieve, non as do fondo. O fondo igual é un pouco máis inventado. Próxima pregunta. Cal é o nome das protagonistas xemelgas do Magic Twins? Freya e Gamora, Jinx e Jester, Sonia e Selena, Abra e Cadabra. Freya e Gamora, Jinx e Jester, Sonia e Selena, Abra e Cadabra. Eu quero maxiar toda a noite. Veña feitizo que feitizo vai, veña feitizo feitizo vai. Porque un xogo está en galego tamén, hai que dicilo. Pois acabou o tempo. 14 persoas dichedes ca chave, que era Abra e Cadabra. Magic Twins ponnos na pel de dúas irmás, Abra e Cadabra, dúas bruxas que viven na illa de Mallorca, na ficticia, non na de verdade. E un día no que andaban aí facendo probas co caldeiro cos seus feitizos, pois liaron a parda que mezclaron ácido clorhídrico con non sigue máis. Ímoslo. Que detalle podemos destacar do Super Mario Bros. 2? A película do ano 1993 basea a súa ambientación neste xogo. A versión americana e europea é un xogo completamente distinto ao xaponés. É o xogo máis vendido da franquía Mario. Ou nel coñecemos as súas orixes como fontaneiro e como ten que afrontar o pago da cuota de autónomos. Esas 4 opcións tedes sobre o Super Mario Bros. 2. Bueno, aclarar, película do 93. Non teño preparado o cartel por aquí, pero basicamente é como unha ambientación de Blade Runner mal. Ou como un pouco Demolition Man ou estas dos 90, con futurista pero fea. Entón nada, xogo máis vendido da franquía Mario non é o xogo máis vendido da franquía Mario, non está nin nos 10 máis vendidos da franquía Mario. Máis vendido é o Mario Bros. Original,
principalmente creo que viña ca consola, eso tamén axuda moito. En 1988 e 1989 chegou a Estados Unidos e Europa o Super Mario Bros. 2, un xogo que conta cunhas mecánicas e personaxes pouco continuistas co original. E se vos digo que este xogo era un impostor? Tras o éxito do primeiro Super Mario Bros. Na Nintendo, a compañía xaponesa lanzou en xuño do 86 unha secuela. Como pasou este xogo de ter esta pinta de mecánicas continuistas ao que nos chegou a América e Europa? Nintendo of America viu que a continuación era un xogo moi difícil e que o seu público non vería con bons ollos, así que pediron algo máis amigable para relocalizar. E cal foi a solución? O Yume Koyo Doki Doki Panic, un xogo creado exclusivamente para un evento para Canly Fuji TV na que mudarían os protagonistas orixinais por Mario, Luigi, Peach e un señor cogumelo. Penúltima pregunta. Cal destas películas, saída en verán de 2021, que está relacionado cos videoxogos, analizamos no Recuncho Gamer? Bad Guy, Fall Guy, Jerry Maguire, Free Guy e Bye. Xa está. Notase que era 19 e xa non tiña ganas de pensar, Bad Guy, Fall Guy, Jerry Maguire, Free Guy e Bye. Acabou o tempo. Era Free Guy, que podes ver no Recuncho. Están retida. A min gustoume máis que Ready Player One, pero básicamente porque como ten menos pretensión, non che mete tanto cameo por detrás, cosas así, ten un pouco máis de trama. Non é unha maravilla, pero xa está. En fin, deixase ver e xa está. Puxemos ca última. Vou lanzar o que é a percusión e o baixo, e cando este soando esas dúas cousas, doulle a pregunta para dentro, e a partir de aí meterei xa un pouco alguna pista máis do que hai. Así que xa vos adianto, a pregunta é de que xogo pertence o que vou tocar, o que vou cantar aquí co looper, e vamos a ver que sai. Lanza pregunta. Sonic Rematou o tempo. Don't worry, be happy. Pois era o Street for Rage e imos a escoitar a solución. Está no mesmo botón. Bueno, xogazo, neste caso de Mega Drive, un xogo de bater a Eito, ou beaten up. Chamo yo a bater a Eito porque queda así, explícase mellor. Para que xades que sai o rótulo. Nada, Yuzo Koshiro era unha pista tamén que podías buscar en caso de que non identificas, pois poñemos aí de Yuzo Koshiro, e foi un dos primeiros videoxogos, se vos fixades aí, que aparece o nome do autor da banda sonora destacado na pantalla de título, que isto é unha cousa chamativa. Facía moito Yuzo Koshiro, tanto neste como no Revenge of Shinobi. O que sí que vos quero anunciar antes de nada é que isto do Trivial vai ter continuidade durante a tempada. Se estás vendo no YouTube, pois lembra, deixa o teu comentario de como che saiu o quiz.